Son Juan José Díaz Baliño, mestre de profesión, nestes momentos alcalde do Concello Lucense de Castro de Rei e tamén candidato á reelección polo Partido Socialista. Estamos diante do xeriátrico de Castro de Rei, que é unha das múltiples obras que se fixeron nesta legislatura no Concello de Castro de Rei. Eu creo que nesta legislatura houve unha inversión sin parangón neste concello e aquí mesmo nesta esquina podemos falar de tres importantes inversións. Unha delas o xeriátrico, que eu creo que lle vai a dar un dinamismo moi importante á vila de Castro de Rei. E por outra parte temos aí enfrente o pabellón deportivo dos nenos que utilizan o colexo e tamén as asociacións do concello e que estaba realmente mal e que, bueno, pues, queríamos que estuvera a altura do que nestes momentos merecen estes nenos e nenas do noso concello. E por outra parte temos a carretera que desde aquí, desde a capitalidade municipal, sale a carretera Lugo-Oviedo a Reguntille, que está recientemente aglomerada e que é unha vía de comunicación moi importante para a capitalidade municipal. Fixemos outras moitas actuacións de acondicionamento das vilas, das parroquias, traída de auga en 4 parroquias. O traballo feito nesta legislatura é o noso aval para presentarnos a reelección agora en maio de 2020. De Castro Riberas de Lea, un polígono que ten máis de 30 empresas instaladas no propio polígono e con moitos postos de traballo. Varias das empresas superan os 50 traballadores e traballadoras. Sabemos que é un puntal importante, pero por eso queremos seguir traballando, sobre todo en este momento no que a actividade económica e o empleo pasa por dificultades, e sabemos que hai empresas interesadas en instalarse en Castro Riberas de Lea, no polígono de Castro Riberas de Lea. Plano tamén, xa no plan xeral, a zona de actuación tamén na vila, na capitalidade municipal en Castro de Rei, ali tamén faremos outro polígono, un polígono desde logo pois, máis pequeno que este, porque tamén as circunstancias son diferentes, pero sí o polígono que necesita a nosa capitalidade municipal e que vai dar salida a ese empresariado que temos na vila. Un polígono que, de seguir José Ramón Gómez Besteiro frente á Diputación Provincial de Lugo, fará a propia Diputación. O futuro vai a ser tamén o centro de recría da Diputación Provincial, que vai a ser unha inversión de 12 millóns de euros, vai a coller a 3.000 novillas de raza frisona e a 500 de raza rubia galega. Durante 2 anos imos a ter traballadores facendo esas obras, que van a comer nos restaurantes de Castro, que van a facer gasto no noso concello, e despois, unha vez xa o centro de recría funcionando, vai a crear entre 20 e 30 postos de traballo. Tamén o psiquiátrico, unha afrenda importante que nos fixo Núñez Feijóo, que nos fixo o Partido Popular levándonos o psiquiátrico de Castro Riberas de Lea, despois de vir a prometer e engañarnos que non nos iba a levar, o presidente de Diputación xa deu o seu apoio o uso das instalacións. O futuro é, como non, o aeródromo de Rozas con esa instalación do INTA, o Instituto Nacional Tecnolóxico Aeroespacial do Ministerio de Defensa, que xa veu a facer as súas probas, que xa anunciou o Ministro de Fomento e a Directora Xeral de Defensa o inminente inicio desa actividade, que será máis ou menos despois do Brao. Eu creo que con estas situacións e tamén co proxecto que temos de cambiar o mercado, de cambiar de localización, de poder sacalo do centro da vila, eu creo que todas estas situacións nos están dicindo que en Castro de Rei hai futuro e que gobernando nosotros no Concello de Castro de Rei, o presidente da Diputación José Ramón Gómez Besteiro, sin duda podemos facer realidade moitos destes proxectos para o noso Concello.